Estamos aquí co home, o gañador deste partidazo que vimos hoxe aquí. Un Choco que hoxe demostrou porque está aí arriba, non? Aunque logo non se queira ascender, como te irmán. Estades aí nun barquiño, non? E chegan os grandes transatlánticos a te derlle medo, non? Eu falei co presidente, o presidente falou, xo logo xa escoitar a entrevista que temos aí, longa. Perfecto. Eu non dixen que non se quera ascender, claro que se quera ascender. O difícil é que... Pero bueno, nos for, falase de que non se queras. O Choco non lle interesa o ascenso. Iso é mentira como un tema. O único que lle interesa o ascenso é Felín, lle claro dicindo. Se alguén non o quere, que yo regale. Eu tamén son claro dicindo. Non contábamos estar nestas alturas da tempada onde estamos, pero sí que o equipo se ascende, pois non vamos a renunciar a iso, vamos. Se alguén non quere, eu tamén me sumo a lista de Felín, vamos, basicamente. Estabas enfadado, Jacobo, co Traspé esta semana ante Orizana, un equipo de menor categoría, aunque é Orizana, de moitos anos aí arriba. No, a ver... Bueno, para a Copa interesa, non chegar a final, non? Claro, son euros para o clube. Claro. Que pasa? Hai que entendelo, están xogando, temos unha plantilla moi cortiña, estamos moi xustos, é normal que cheguemos cansados e nos pasou factura, digamos, a plantilla corta que temos na Copa de Diputación. Hoxe non deixaxe xogar a Ribadumia, non? Tuvo esa ocasión, un pouco tal, a última xa contra... Sobre todo na primeira parte. Pero tiveste varias ocasións vos, na primeira mitad de ampliar o marcador. Sobre todo na primeira parte estuvimos moi ben os primeiros 35 minutos. Os maniatamos, non sabían que tiñan que facer co balón. Na segunda parte sufrimos, baixamos un pouco físicamente, eles tuveron dúas ocasións moi claras, recordo unha de Rubén que pegou na escadra e unha que tuvo Changui que foi a que precedeu o segundo gol noso. É difícil para os Ribadumia, foi con moita calidade individual, pero bueno, eu creo que estivemos moi aceptables, sobre todo defensivamente. Viste de baixar, no, de arriba a Arosa, a pasada fin de semana na Lomba, no, deste Jumbo a Chazo, eu xe aquí o Ribadumia, mata xigantes en 2 semanas. A verdade é que sí, nadie contaba con nós, nos topamos a falta de 3 jornadas aquí pelexando con todas as da lei para... Sabe os marcadores das jornadas xa casi todas? Sei... De momento sae ben parado o Areas, non? Sí, seguramente nos xoguemos aquí moitas opcións dentro de 2 semanas, pero ahora hai que pensar xa no Pontevedra B, que é o próximo rival. Partido difícil, eles estánse xogando o descenso, se hoxe perden contra o Areas van a seguir aí metidos, e nós pois temos que ir a gañar, non vale outro resultado, vamos, non vamos a variar a forma de xogar porque vayamos fora de casa, vamos. Pois veña, sorte para a próxima xornada. Moi ben, moitas gracias.